Ola a todas e a todas, benvidos e benvidas un día máis á nosa canle. Eu son Alicia, do grupo As Supernenas, e hoxe veño a recomendarvos un libro que, a verdad, a primeira vez que o lín pareceume super interesante, super chulo, está moi ben para poder traballar na aula diferentes aspectos como son o racismo, o bullying, estereotipos sexistas, un montón de temas que ao longo do libro, a primeira vez que o lees, daste conta de que están moi presentes nas horas lectivas e que fan falta máis libros como este para poder resolver todos estes problemas. Este libro é Os Bolechas e un mes somos iguais, é unha colaboración dos Bolechas con 3 colexios dun pequeno pobo da provincia de Pontevedra que se chama Meis. Está realizado por os nenos e nenas destes colexios e tamén por os seus mestres e mestras. E a verdade é que é super interesante, podemos facer un montón de actividades con el, porque trata temas diferentes como que os nenos poden ser iguais de cariñosos, por exemplo nesta páxina, outros dos temas que non hai xogos nin xoguetes só de nenas nin só de nenos, podemos axudar igual a facer as tarefas da casa, tamén di que non hai traballos só de mulleres nin traballos só de homes, que é necesario tratar ben aos nosos amigos e amigas e a todas as persoas. Tamén outro dos tantos exemplos é que non debemos de abusar de ninguén nin ser violentos, que isto é un problema que a día de hoxe a verdade é que se ve moito nas escolas, sobre todo en idades posteriores a infantil, e eu creo que podemos empezar a cambiálo a través de libros, a través de xogos, a través de actividades, sempre lúdicas para despertar o interese dos nenos e así crear en eles un aprendizaxe significativo.